exército. Ola parroquia! Benvidas e benvidos outra semaninha máis ao Exército Meque Meque, un programa para esas persoas con carne de conducir que se esquecen dos intermitentes. Para vos vai este programa. Bofa, inmensa poboación, A inmensa poboación. Aquí en Bertamirense hai unhas cantas persoas que, polo que sexa, non saben onde está a palanca dos intermitentes e... como sempre digo, cada semana estou super ben acompañado, aínda que hoxe faltanos a nosa Meque Meque especial, pero no seu lugar trouxemos outro Meque Meque tamén bo. Hoxe temos a Miguel Gómez Abad e a Federico Pérez. Moi boas. Moi boas, que tal? Benvido ao Exército Meque Meque. Ben achados vos, moitísimas grazas por convidarme, bueno, maravilloso. Non puido vir Lidia, que, bueno, que está facendo horas extras no cuartel, e mandaronme a min, que somos os guardias civiles así un pouco máis enrollados. A verdade é que temos a Lidia de infiltrada ali nos Mestre Mateo, que esperemos que nos conte cousas, así que están argallando por lá, porque este domingo 23, non? Ou este sábado? É o sábado 23, pois é a gala do Mestre Mateo, e a nosa Lidia é unha das presentadoras da gala, así que... Está nominada. Felicísimos, estamos. Está nominada. Está nominada. É unha fenómena, está para todo, é a nosa Leonardo da Vinci, está todas as disciplinas. Multidisciplinar. Fantástico. Como lle digo eu, es moi nova. O que che queda? Mima, se sendo tan nova, xa o que está facendo... Mira Macaulay Culkin. Xa, pero que non sexa o mellor exemplo. Pero é que o problema é que empezou moi novo, non podía calibrar as emocións tan novo, non tiña perspectiva. E subiuselle todo, claro. Sí, todo subiuselle todo. Todo que había. Pero sí, falando do cine e do audiovisual, aproveitábamos que xusto esta semana se está promocionando a próxima peli que fixeches, que é a de Cuñados 2, La Venganza. Sí, Cuñados doble. Un tuit desta semana de alguén que puxo oportunidade perdida de, a pesar de usando un castelanismo, non facer o chiste de Cuñá 2. Bueno, por Dios, quero decir, somos malos humoristas, pero a ese nivel chegamos, quero decir, eso pensámoslo todos, dixámoslo varias veces, pero bueno, era demasiado evidente, entonces quedou o título en Máis Cuñados, porque como tamén Movistar pon pasta, sí, pues, pero é claro. Plus, máis... o que queiras. Máis cuñados, xa está. Pois eso. Non querías quedaches sen tal cunha ración, toma outra. Con quen foi? Eu fun contigo a ver Cuñados, pode ser? A primeira, sí, fun a ver as cancelas, creo, bueno, non sei. Así que nin diola. Sí. Teño que dicirlo así. Pois que ben. Nós tamén, facendo pasámoslo de maravilla, e que foi o pleno ano da pandemia así máis a época máis complicada, 2020, e fomos para lá para a Ribeira Ourensana, para o Ribeiro, e ali no balneario de Laias todos, bueno, estábamos confinados, os vellos e máis nós. Bueno, de eso saiu Cuñados, moi ben, pasámoslo genial. A mí contaronme, ou dixeronme algo, chegou aos meus oídos a rumoroloxía, algo relacionado cun pan seco ou algo así. Un pan seco. Si, algo de que nunha escena había como pan seco e que costaba masticalo para tragalo, non sei, que nunha comida ou algo así, e que fora unha escena super graciosa. Ai, espérate, ao mellor igual ao principio. Porque se sufría, non? A nivel actoral, digo, porque... A nivel actoral sufrese moito, sí. Moitísimo. Eu non sei, hoxe pola mañá estuve con rapaces de Boiro, non? Que viñeron a Santiago e na Numa. Bueno, teño unha colega, Ana Moreiras, que é unha fenómena dibuixante, creadora de cómics, é profesora de teoloxía, veu con rapaces a Santiago e puxeron numas puxeron cuñados nos numas. Entonces fun falar un pouco con rapaces. Preguntábame que é o peor de ser actor? Nada, home, se naces en Gaza, pois a mellor é complicado ser actor, pero aquí en Galicia ou no primeiro mundo é maravilloso ser actor. Nada, non hai ningún problema. Cal foi a escena máis complicada? Ninguna. No, quer dizer, toda a complicación que poida ter un actor é pois ergueres un día a 6 da mañán, mira ti que problema. Pero bueno, o do pan seco
Xa te digo, eu non estaba. Se vai con segundas... Non vai con segundas. Non me acordo. Ese é porque tuvemos que beber moito viño para mollar o pan, tampouco. Non probamos gota de alcohol na rodaxe. Non iba con segundas. Acabar a rodaxe xa triqui-taca. Pois, bueno, a película préstase. Sí, totalmente. Pero eso efectivamente, esta frase de non se maltratou ningún animal e non se bebeu ninguna gota de alcohol, neste caso é certa. Despois ao acabar sí, pero ali mira que chupamos bastante. Sí, de mentira? De mentira? A cuiña. Ali na bodega. A cuiña. Pois igual que de boa foi a primeira, posiblemente a segunda tamén sexa de boa, e así que... Ese é o reto, nunca mellor dito que nunca as segundas partes foron boas. Bueno, menos Reservoir Dogs. Está moi ben. Reserva está bien, pero Reservoir 2 está... polo chiste, pero bueno, nunca se sabe. Eu polo que se poido anunciar, en teoría tedes que aprender a blanquear os cartos ou intentar buscar a forma de blanquear esos cartos. Sí, efectivamente. Quero dicir un pouco, continuando ca onda expansiva da primeira, ca bola de neve que de tres, bueno, miñas xoias, tres criaturiñas que pa sair dun problema mente sen outro máis gordo. Pois, bueno, continúan así no seu estilo, non é? Basicamente, pois ben sendo eso, bueno, non sei, é unha mostra máis de novo cinema galego, non? Máis cuñados, cine de Numax, para poñelo ali en bucle. Isto collo Oliver Laxe. Totalmente. Un saúdo para o noso querido Oliver Laxe. Que podes falar o que queires, el como non ten wifi non se entera. Claro, aí nos hancares, sí. Espérate, non vai a subir pola rúa e diga, polos dous. Eu xa estou vetado no visual. Sempre dicimos que el, cando queres enterarse de algo, vai a un ciber de Lugo, dos poucos que quedan, e vimos meque, así. E ali con unha multiconta empeza a reventarnos a todos. Ou suba ali as montañas non sei se está nos Ancares ou no Courel. Supoño que se comunica por como os indios, non? Por fume. Sube ali ao Mustallar ou Tres Bispos, un destes. Ti coñeces a Oliver? Personalmente, cadrei con el nuns mestre Mateo, el estaba xusto detrás, eu estaba diante, puxinlle a zancadilla e desde aquela nada. Non falamos así moito, a verdad, non. Personalmente non, tampouco. A min é unha das persoas que me molaría traer aos meque. Pois hai que intentalo. E poñerlle todas estas bromas que facemos del, poñerllas en bucle no momento. Igual é demasiado místico para vir aquí. Tiene unha capa así hermética de primeiras que bota así como... Bueno. Non sei, Cuidado cos místicos, que sí. Teñen salchichón na casa tamén. E mortadela. É como esta xente que hoxe vin un meme boísimo que era sabedes cando Barney está con Yoko Ono, Barney dos Simpson, están número 8, vale. E poñía, como sabes que teño filming? Sabes, eles vestidos de negro. Pois é un pouco, me imagino, ese rollito de cultureta. Bueno, vai por aí, sí. Yoko Ono botando berro, os Beatles ensayando, todos mirando pa John Lennon. Tu novia non se va a callar en todo el día, non? Estuve vendo outro día ainda o docu este de Peter Jackson. Os Beatles, sí. Sí, era realmente fascinante, non? Bueno, non sei. Unha boa cuñada. Carallo. E falando de cuñados, viñamos falar hoxe, aproveitando que te tiñamos aquí para falar de cuñados, pois buscar e estudar esta figura das nosas familias para analizala, ben. E queríamos iso, falar primeiro, se ti tes cuñados ou cuñadas, porque hai que diferenciar tamén se son os mesmo especimen. Teño. E que tal? Fantástico. Sí, bastante. O sea, claro, é que, bueno, claro, temos xa tan asimilada a figura do cuñado que dentro, por exemplo, non, volvendo ao tema, dentro dos tres cuñados de cuñados e de máis cuñados, ao mellor o máis cuñado dos tres pode ser o Modesto, non? O personaxe que eu interpreto, non? A ves que é un tipo que, bueno, isto xa deixa a min, que non sei que, tal, todo isto da maño cho eu, ti non tens nin idea, este coche tal, non, ese todo lo sabe, todo lo entiende, tal, os outros dous son como, bueno, Eduardo, non, Miguel de Lira é, bueno, como máis sensato, aínda que acaba entrando tamén na, bueno, Sabonis, Touri, sí, tamén está no seu mundo, non, na Pola está na Pola, quedou en cando xogaba ao baloncesto, que rompeu o talón de Aquiles, e tal, pero, volvendo a ese cuñadismo de Modesto, non, os meus, a verdade, que son bastante, sí, xente normaliña, non, de normaliña de ben, para sí, min. Sí. Normaliña non é un defecto, para min é todo o contrario. É algo, no, ben. E ti és cuñado de alguén? Eu son cuñado de alguén, sí. E como te crees que te mira esa persoa a ti?
Bueno, síguenme falando. Síguenme falando, non sei. Por agora non noto así ningunha animadversión, Non hai hostilidade. Nin nada de o típico que chega alguén a casa e ves que outro alguén marcha vai ao baño nese momento. Non noto así nada raro. E ti és cuñado de alguén? Bueno, Ten irmáns, Lucía? sí. Pois és cuñado. Sí. E que tal? Pouca cousa por agora. Podo contar. Non podo contar Se non hai moito contacto, máis. se non hai non podes sacar nada. Ten que haber experiencia, claro. Claro. Ten que haber ceas de, xa non digo de noite boa, pero ten que haber ceas de Alguna. algún contacto, sí, Que non sí. teñen por que ser as peores, as de Nadal, Cuidado. Un enterro As cousas poden explotar tamén en calquer aí. lado. No, é certo. Digo de noite boa porque noite boa tamén acaba coincidindo a veces xente que non hai contacto constante, e ao mellor sí. como xusto no Nadal veñen familiares que están fora, entonces aí hai como unha tensión engadida de Sí. a ver que fago, a ver que non a ver que digo. Eu que lle decía, a veces en Nadal recordamos que temos familia que pensábamos que non existía. Moitas veces se utilízase No para Nadal e nos entierros, efectivamente. Sí. Ai, meu primo, como meu primo, ti quen és? Si eu son o fillo de tal. Ah, vale, que tal? Sí. Doucha volta. Que estaba pensando que acaba de pasar algo moi cuñado tamén que... Opinar de algo que non temos nin idea. O sea, os meque estamos... Deporte nacional. Sí, o sea... Totalmente. Nosotros aquí estamos hiper desinformados e constantemente estamos sí. sacando cousas. Este programa podría ser un programa cuñado total. O programa en sí, non ser cuñado, senón o propio programa en sí é cuñado. O concepto, sí. Pois, Porque falamos de cousas que non Cando sabemos. queirades, eu estou disposto a volver cando Pero queiras. dunha cousa que sí que sabemos falar e esquecíme comentala ao principio coa emoción do tema é que este programa está patrocinado por unha marca. Últimamente se te está... Estáse me olvidando. Moitísimo, Sí, Vanos retirar o patrocinio. Bueno, retirar o patrocinio. Estáse me olvidando. Pero este programa está patrocinado por unha empresa de moda que non é nada cuñada, porque o que fai é reutilizar cousiñas que se van a tirar e darlle unha nova vida, un novo uso, que é Moeva. Pero esta marca, así por si sola, ao mellor non é moi coñecida. O que si coñece a xente é que Moeva é a marca de moda de Toldos Gómez, a empresa de toldos de Arzúa. Claro, a eles lle debemos que nos patrocinen e nos queren moito. O sea, Eso... pasaron do corte amplo, que son os toldos, pasaron tamén ao corte fino, que é moda. Moi Sabes ben, cando fan aí o toldo e lle queda aí eso? Ese retales. O refugallo, O ves. refugalliño, o Sí, retales e aproveitan. tal. Aproveita aí. Ostras, pois mira, se o chego a saber, pedíalles algo pos mestre Mateo pos sábado. Faime aí algo así, pois eso, como Neo, Matrix. Imagínate, cun toldo que Hostia, sobrara. molaba, unha capa para atrás e tal. Todos os Gómez patrocina este. Es que me estou imaginando un refugallo que lle sobrou que poña Finsa. Carnicería en Manolo, aquí de lado. Pero no, Ostras. pero varios distintos, claro, fas un collage. Por eso, eres ti un propio, ¿cómo se chama? Un especie de- fotocol. Eres Sí. ti o fotocol. Buf, Ostras. buf. E das xa a buenísimo. espalda e a xente fotografíase contigo, claro. Oxe é martes, dame tempo aínda. Bueno, non sei se podía dicilo día, porque isto despois igual Sí, se sí, mete en outro sí, non momento. hai problema, Pero non hai igual. problema. Teño tempo aínda, vou chamar ali, vou ir a Arzúa. Se non me fan caso con uns queixos, a ver Ai, pagas. Dios. É que mira, xusto este ano que vai líder de presentadora, que se preguntamos se podíamos ir, pero díxonos que non dan entradas. E mira que no Coliseo, que ali colle, No, eu o que quero saber é a ver a que entraen para encher eso. pois sei que non hai entradas para invitar. Os vellos do lugar, autobuses. Traerán a xente de Madrid, pois No. se explica. Pois Pois sí. creo que van a falar con o PP, que é a xente que é Carrasca. que é mellor carreta. Demostraron. Claro, dixe non dixo nada. Os taxis. Que digo, jolín, que a mí sí que me fade ilusión ir por ali polos mestres Mateo, saber de que vai esa onda, ese mundillo tamén. Resumo cho rápido, non perde nada. 3 palabras, rápido. No. No, mira, está ben, é unha xuntanza así de xente do medio, eu, a ver, estou contento por estar nominado e que haxa premios daquela maneira. Eu creo que por exemplo, os premios individuais nunca os entendín, ni nos entenderei. Eu son para min o fundamental na vida é traballar en equipo, non? Unha peli, unha serie, dá igual o que sea. Entón, pois está ben premiar porque se che dá visibilidade para o teu choio, para que se vexan máis series, para que se fagan máis pelis.
ben, pero premios así solo porque sí, as competicións xa non son moi de competicións. Eso decía o tío, Berto Romero, que o Sí, dixo que outro día. iba a comentar o que vinlle Que yo unha entrevista a Berto. Escoitei yo. Sí, escoitaste yo, sí. No, é que son do Depor, joder, entonces non podo competir, entonces No, que el decía que cando que ata que o nominaban, el pasaba de todo. No momento que o nominan e está aí nominado, no, é como, joder, ahora que me han nominado, pois quero gañar. Claro. No, claro, home, E entra evidentemente. e te mete amigos- os teus, como que entras nunha competencia que non querías entrar. Estos e te amigos ofuscas, convírtense en inimigos. É raro, sí, é certo. É unha cousa rara. Alguén co quen, eso, non los tres. Estábamos aquí, despois chegas ali ao sitio e di, ostras, miras, ostras, me dan a min, caracho. Sí, hai un pouco esa, pero bueno, non sei. Cada un leva como... Está ben, que haxa premios que cando haxe, es que hai visibilidade do, pois eso, do mundo no que traballas, eso, radiofónico, audiovisual, os fontaneros terán os seus premios, non sei. Bueno, sí, bueno, claro, por que non? Oh, por favor, se existe un premio deses que non lo digan. Mellor fontanero do ano. Mellor fontanero de Ames. Mima, que vos sería. Pero sí que eso, que nos faría... Por certo, a Academia do Audiovisual empezou a seguir os meque hoxe. Alguna cousa Cando que teñamos... empezou a ensaiar Lidia? Oxe ou onte? No, xa leva, xa onde vai. Xa leva meses, non? Sí, xa leva, xa leva. Hoxe estivo co community manager da Academia. Pois o mellor. Colleu o móvil o community manager e seguiunos. La. Fixo M, que é a clave que temos moitos. Merda, dixen. No, igual que deixou aberto o móvil o community manager, colleulle e seguiunos, Bueno, claro. eu confeso que aos meus pais teñolle feito eso. Imagínate, miña nai ten un Facebook de mentira que é para ver cousas solo. Bueno. E o que fago é, tes Facebook, entro aí, meque, seguir. Un seguidor máis. Pero logo eso non é engagement, tío. Logo eso non Non é, pero- Porque esa persoa non vai interactuar, é un fantasma. Bueno, eso é moi cuñado. Bueno, hai moitos que interactúan que son fantasmas igual. Sí. Ben sabedes. Pois, volvendo aos cuñados, o que queríamos facer neste programa ao mellor non é subirnos ao cabalo gañador da crítica do cuñado de sempre, non? A de canto me vai costar a dolorosa, frases típicas, Sí. senón darlle outro pensamento, darlle outra volta, pensar que ao mellor os cuñados son cuñados ao mellor por facer o ben, non por facer o mal. Ao mellor o que intentan con estes tipos de brincadeiras é intentar alegrarche o día, ou cambiar a situación, ou ser algo controvertidos, porque ao final, ao mellor, cando están sós e os separas da familia, son personas increíbles. Sí. Pero cando os metes na familia, din, Que o problema é o teño que facer algo para que a xente se ría. E o problema é o social, non? Cando se poñen nunha mesa e hai xente ao redor e aí cando se crecen. Sí. Logo poden ser persoas tranquilas. Pode haber certa torpeza social, Eso de teño que chamar a atención ou que se fixen en min ou digo eu, sí, tes razón, bueno, pasa en moitos outros ámbitos tamén da vida, sin ser, pero é certo, é obvio, a ver, que digo agora, que non haxa un silencio, non? Os silencios incómodos. Claro, non? teñenlle medo a eso, e loitan contra ese tipo de cousas. Ti na túa familia, se hai unha familia, digamos, normal, que non hai ningunha, xa vos digo agora, bueno, podes ir media hora calado con tu irmán, con teu pai, con tal, non dis nada, pero claro, se está o cuñado, di, bueno, que hai que parar a comer aquí comes ben, isto está cheo de camións aquí, comes ben seguro. Claro, este rollo así. E el por dentro está dicindo, que bo labor estou facendo eu de dinamizar esta conversación, de axudar. Que esta familia fale, que non falen nada, están mal. Nos creo que o queríamos levar por ese fondo de que hai detrás, que como que é máis entrañable, tal un pouco como a vosa peli, ¿no? Sí, que ao final que os son- cuñados, que son- pues empatizas con Sí, eles, sí. son xente que acabas querendo, ¿no? Porque Sí, os sí. cuñados de primeiras podrías detestalos, ¿no? E a película fai todo o contrario, ¿no? Sí, efectivamente. Que esteas con eles e que che joda o que lles pase, que queres que saian ben e que... Porque que tamén é unha das claves das consecucións da peli, non? Que podrían ser calquera de nós. A min gústame, non, esa peli, pelis dese estilo, porque ao final falas e riste do patetismo do ser humano, non? Hasta que cousas és capaz de facer para intentar amañar un problema, meterte luto, pensando en que momento pensaches que esa era unha boa idea, pero diste, veña, teño que facelo, non me queda outra. Entonces, caeche ben esa xente. Non, o inmobilismo non cae ben, o rollo de, pois non fago nada.
Pois claro, unha xa non tes película, 90 minutos así, e outra é, no, tío, hai que facelo, por ben, eles fano por ben, que é o que se di sempre que dicíamos, vai, faino por ben. Pois é, se eles fano por ben, outra cousa é que sala a cousa como sale, pero se o fondo é bo, non? Sí. Eu investigara, quero dicir unha cousa, porque estive investigando, fixen algo moi pouco cuñado, sabes, por romper un pouco o noso esquema normal de traballo, non? Fixen algo nada cuñado. E busquei un folio inteiro, non ten nada que ver co folio. Vale. Hai cousas do folio que xa saíron. A comprar leite. Aquí detrás está a conta do supermercado, é verdad. Que busquei, e o tema dos cuñados, hai algo en concreto que me chamou moito a atención, que lidia moito cun efecto que se chama Dunning-Kruger, que parece, sí, é un efecto o irmán de Freddy. Sí, de Freddy Krueger. Pois pode ser, porque se escribe igual. Polo cual, as persoas con baixa habilidade nunha tarea moitas veces tenden a sobreestimar a súa propia habilidade e creen que dan máis de sí. E parece ser que hai moitos cuñados que poden estar afectados por este síndrome. Síndrome existente, o sea, que existe, que está tratado... que estás diagnosticando a millóns de persoas agora pode mesmo. ser, non digo que todos os cuñados, pero igual hai moitos que teñen este síndrome, que existe, que hai persoas que pensan que teñen moita habilidade en algo que non a teñen. Pode ser falar, pode ser oratoria, pode ser pois, arranxar bicicletas e logo non saben. O feito de facerte forte nesa idea fai que o fagas e penses que eres mellor que calquer outro de aí. É o contrario do síndrome do impostor. Iba a decir, sacaste da boca. Sí. Supoño que será algo parecido ao contrario, decir, claro. É o contrario o que non valgo para nada, que fago aquí, como cheguei ata aquí, voume outra vez a miña casa, non merezo estar onde estou. É totalmente o contrario, o síndrome do impostor do pao. O síndrome por sí. Non sei se vistes a Casa de Papel, o personaxe este de, bueno, que tamén está ali dentro, traballa, tamén acaba secuestrado, que despois acaba escribindo un libro, Arturito, non? Acaba escribindo un libro, que eso xa é o sumum do cuñado, quer decir, xa na serie é moi cuñado. O sea, na serie dentro no pero era detestable e horrible ese personaxe, por lo menos ao principio era como... Recordemos que na segunda, creo, métese el voluntariamente. Claro, porque él conoce tal, pero acaba escribindo un libro de como superar situacións de tal. Eso é decir, son un cullado e aparte vou vos decir como tendes que facer. Bueno, eso, un cullado en estado sumo. É que se pode casi diferenciar o cuñado modesto que intenta facer as cousas ben e non lle salen ben, e o mellor cuñado dese Arturito, sí. Que ese ao mellor é o máis coñecido. No caso do modesto e do noso modesto, non, de cuñados, é que tamén, claro, levaba moito tempo baixo o xugo de Alicia Zamora, non, da súa xefa cuñada, non, e aí xa se xuntaba todo. Entón, claro, é este tema, bueno, isto que nos acerca un pouco tamén ao bullying, ao acoso, que é o acosado, pois que despois que tamén quere, di, bueno, vou aproveitar destes dous, pero non se acaba aproveitando, non? De feito, hai algo moi bonito que é o rollo de, pero por que confiastes en min e tal? Porque joder, trouxécheme o meu mellor bocadillo, eso pareceme precioso, pareceme poesía pura, non? Como cambiaches todo? Bueno, Modesto é así, ten ese toque así un pouquinho máis canallita, pero sigue sendo un buenazo, vai. Dime, que me miras con deseo. É que estaba pensando canto tempo quedaba para facer o xogo e se estaba dando tempo. Dalle o xogo. Vale, vamos a dar ao xogo rapidamente. Comentaba xo antes, cando empezamos, antes de gravar, que unha das fontes de inspiración deste programa é un programa da TVG que xa non existe, que ti participaches nel, que era o Air Galicia. Do que eu bebo prácticamente para facer o programa. Intento emular o Air Galicia 15 anos despois, basicamente coas brincadeiras e máis, moitas veces sen cartos nun formato reducido, e moitas veces cando falamos de que temas falar bastante parecido, bueno, que che vai dir, igual era a mesma situación que tiñades vos. Bueno, algo había, pero bueno, era a época do bipartito. Acabouse. E claro, cando falamos de buscar temas ou tal, sempre lles digo, déixame buscar na carta da TVG como se chaman os capítulos do Air Galicia, que a mellor rascamos algo. Cando estamos en ideas, ou estamos blancos, ou pasamos o fin de semana noutras cousas e non tivemos tempo. Ti miras os capítulos dos Meque Meque e moitos son os títulos do Air Galicia.
Hai un que literal que Ou bautizos, referencia. bodas e comunións, ou algo así. Ou homenaxes así. Sí, eran literalmente iso. E intentamos, bueno, buscarlle a nosa maneira, pero inspirarnos niso. E había... É onde tiveches que buscar en internet, pero sin xerar, porque Ahora xa porque desaparquetaron. na galega.gal, na plataforma esta nova que Quitaron. Pues, non chegaron a poñer. No, xa non teño, xa non teño. Cal é o criterio, señores da Radio e Televisión de Galicia? Se pose unhas cousas, porque pasa outra. Era visto xa non lles quedaba máis remedio de poñelo porque xa están repetindo, pero aí Galicia cal é o problema? Non ten moito sentido. Non ten ningún sentido. Creo que alguén o descargou antes de... Sí. Ao mellor... A todo isto outro día atopei un CD así pola... CD. Acordabos que era un CD? Sí, sí, sí. Eso que se lle pon aí no millo para os Eu corpos. Senei as miñas fillas e dixo, iso que é, papá, e tal. E puxen, bueno, era un recopilatorio de sketches. Estuve vendo, bueno, ainda colguei, puxen algo no Instagram, así, eu estaba, bueno, era o doble, non? Estaba debo ver. Un sketch que facíamos eu máis Morris que non puidamos acabar de gravalo. Era un tipo que vai ao médico, ten gases, non puidamos acabar de gravalo. Ataques de risa, aquilo era memorable. O literal non se grabou, entonces. Non se gravou, vale. non se puido gravar. E por eso me pasaron ese CD porque dixo, bueno, leva isto porque isto é o que queda, pero non se emitiu nada dese sketch. Ostras. Que forte, pois tes algunha reliquia aí do Xa veis, visual. de pasar, ó. A mí estás me intrigando moitísimo. Cando que irades, quedamos na casa e... Pois, Lo emitimos. Pois un aí no auditorio falamos con María tamén. Capítulo de Aí Galicia sin acabar. en exclusiva, que nunca se emitiu. Pues eso vendes en O Wallapop. mellor, Ahora, a mellor xente cuidado. danlle, pois aproveitando rápido que nos quedan estos 5 minutiños de programa, quero vos facer unha das seccións que tamén facíais con Morris, que era o máis galego. Pois nos intentar emular ese, pero o máis cuñado. Así que A ver. Pois, bueno, como decía Morris, hola Galicia, que tal? Galiza, hoxe vimos a saber quen é o máis cuñado do programa de hoxe. Simplemente o que fixen foi coller frases de cuñados e vos tedes que escoller con cal vos sentides máis identificados para saber que cuñados sodes. Como das carrachas daquela vez, ¿no? O da cibercarracha e todo isto. Sí, Algo de daquela eso. época, sí. Pero era... Hice meta... E agora unha etiqueta aquí de ve este capítulo dos Meque Meque. Correcto. Primeira pregunta. Que che sae máis natural dicir ao entrar nun bar? Desculpa, podes cobrarme o zumo de cebada? Ou B, xefe, caña aquí, para que digan que hai crise. É que o zumo de cebada na vida... No, ve, directo, veña. Zumo de cebada xa non hai nas tabernas. que no. A ver sempre Vale. acabar cun Vamos cóbrame desta xente. Cóbrame... A dolorosa. Segunda preguntiña. Nunha reunión social na que hai un debate, tes a necesidade de comentar do tema, falar do tema, aínda que non teñas nin idea. Ou B, ergues a voz para que se entendan mellor os teus argumentos. Pero os teus argumentos da B son válidos, sabes do tema ou non? Eu só describo a situación. E A é suave, o sea, sigues... Si erguer a voz para ter argumentos ten sentido. Claro. No, É me que quedo cá, eu non levanto a voz. É que se levanta a voz xa É que algo falla. algo falla. É el chiringuito de jugones. Hai un problema Moi aí. cuñado Moi ese programa. Dobre A, marca aí. Vale. As dous As, Ides a par, vale. Terceira pregunta. Que medios de información utilizas para saber do mundo? A. Só confío en páxinas de Facebook completamente imparciais. Ou B. En todos os medios de comunicación hasta que din algo que a mí realmente non me gusta. Pero que as dúas son cuñadas, tío. Claro. O sea, non hai resposta para... Está midindo o nivel Quere que o grado de cuñadismo. Quere que colla un mal menor, porque... Veña, mira, voume arriscar. A de Facebook. Está moi de moda o de informarse polas redes. Sí, convocatoria que sería de... da miña vida sin a plataforma pola realidade de Ames. Pola... Non viches a página no Weibo. Busca. Plataforma por la realidad ciudadana de Ames. Sóame. Busca. Maravilla. Joder. Poesía pura. Shakespeare en estado puro. Benditos grupos Suena de Facebook. a grupo paramilitar que, Sí. que va a derribar el gobierno. Dalles cartos e tempo. Que escolles? Veña, por variar un pouco vou coller a B. Vale. A que dixeches do... De que todos están ben hasta que che levan a contrario. Ata que alguén di algo que non me gusta, paso do tema. Vale, cuarta pregunta. Fronte a COVID, A. Pandemia. B. Chips, 5G, fibra óptica. Pandemia. A pandemia? Non oiches falar da No, pandemia? pandemia no.
Que o plan de quen? O pandemia de que? De Pladur? Que durante a COVID os cuñados dicían que todo isto era unha Que era un plan, conspiración. unha estrategia. Miguel Bosé. Miguel Bosé valían as dúas. A pandemia, máis o 5G. Quedalle Sí. curto, sí. É verdad. Pandemia. Eu son máis de tecnoloxía, eu creo que me metan Fibra algo. óptica. Eu quero a sonda anal. Quinta pregunta e última. Que mensaxe envías en fin de ano? A. Feliciano ou B. Vémonos dentro dun ano? Vémonos dentro dun ano, fillo de puta. Eso, así aparecían entre as frases de cuñado puñe, vémonos fillo de puta. Eu un ano puxen un gif de José Feliciano, nada máis. E a xente dice, "Por que me pos isto, joder?" Bueno, é unha metáfora. Un dos memes moi compartidos polos cuñados galegos é o mítico este cartel que fixeron de o colexio da próstata desexanche un filizano e aparecía o doutor e un tipo cucú. Vale. Eso foi un meme moi clásico. compartido Eso en é grupos moi- de Facebook. Eso é moi Jacome cuñado. Sí, Jacome sería un moi bo cuñado. no, Por Deus, Jacome, no. estamos tardando en facer a película. Claro, máis ambientada en Ourense. Hombre, todo, Sí, vale. que estaba pensando, Xa temos mal, xa temos mal. E aproveitando falando de, bueno, claro, non é de Ourense, pero vos o Sabonis non era un xogador do Breo. No, eso venía ser un xogador do Madrid. Do Ourense, era do Ourense. No, tampouco. Do Madrid. xogou no Madrid. Era lituano, xogou Sí. no Fórum de Valladolid, no Madrid, e despois marchou para a NBA, para os... Ai, Dios mío, non me acordo ahora. Sí, antes non sei se xogarían varios, non? Ou fixo a vida nun... Sí, Tenemos que Porque preguntarlle... A vida Sabonis, sí. na primeira está o ascenso do Ourense, pode ser? Na primeira peli, o ascenso do Ourense Vale, hace, era sí, Ourense. sí. E Vale. bueno, ten un fillo que tamén xoga na NBA. Sí. Do Man- É que- do Mantas, Do sabes? Mantas, sí. Tamén comentábamos antes que dicía Miguel que esta finde o Breo máis o Obradoiro xoganse todo, non? Un partido crucial, un partido moi Todo triste. non, que ainda quedan partidos, pero que Pero é un pero partido- que entre eles que se levan agora, non sei, unha victoria ou non sei. Sí, pero é un partido... Va. Aparte o outro día o Breogán gañou ao Barça ali carallo. Entonces, Sí. bueno, aí lío. Pois é que Eu- se te fixas aí temos as dúas bufandas porque temos o corazón dividido, temos aquí a Que eso é moi cullado, temos o noso Sobre as dúas bufandas é moi cullado, Vouche dicir algo cuñado. O Breogán regalounos a bufanda e o señor Miguel trouxo a súa bufanda e dixo: Dixen, "Se "No". está do Breogán tamén está do Obradoiro." E puxo Hermandad. Sí. Hai que ter unha O que pasa é que estamos nunha situación complicada os dos Claro. equipos. Sí, Eu non son de ningún, eu son do Breogán porque nos dá cousas, é claro. Claro, é un vendido. É un vendido. Se o Obradoiro nos dera cousas... Torzo moito polo Breogán porque tuve unha moza ali hai máis moitos anos e iba bastante, gustoume, gústame ese Bueno, pero equipo, tal. parece justificable esa conexión emocional. Bueno, seguro entendo. tamén o que che dixen eu unha vez, a xente sigue os xogadores como tal. Eu sigo o equipo técnico. Sí, é verdad. E non é broma, eu coñézome o staff do Breogán e como me caen ben. Conoces a un dos médicos, a Luís? No, Ah, comunicación. comunicación. Con, vale, con vale. Marcos Fernández, Claro, un saúdo. Un saúdo que estuvo aquí no programa tamén. Vale. E claro, como lles teño cariño e o fan moi ben, digo, este xogan ben. Co tema do Máximos e tal, xogan ben. Claro, o Obradoiro aí non me xoga tan ben. Eles xogan ben nas redes e nós xogamos ben na pista, non é broma. Pois xa se saberá este fin de semana. Ui, por favor, Pois teño medo, Pois temos que rematar o programa porque xa nos pasamos, así que 1 millón Fede por vir, este é a túa casa, cando queiras Moitísimas tamén. grazas a vos. Grazas polo do millón, non pensei que viña sin cobrar, pero bueno, moi ben. No, moi ben, encantado de vir. Encárgase el, que ele que xestiona as contas. No, unha frase de cuñada que chupaje Dios. Que Dios chupaje. Efectivamente. Gra- E outra, xa sabes onde te a porta. Grazas a vos e a cando que irades. Gracias Miguel, Gracias. grazas Belén e grazas a todas vos que nos vedes e escuitades cada semana. Así que nada, sede Adeus. felices. Chao. Chao, chao. Apertas.